Imos falar de cine nos próximos minutos, como todos os martes. Temos a Fernando Sampedro, que nos vai a relatar as crónicas cínicas desta semana en Radio Culleredo. Moi bo día. Moi bo día, aquí estamos, sí señor, unha semana máis cos nosas peliculiñas, nosas series, bueno, pois hoxe temos de todo. Non sei se dará tempo a comentarlo todo, bueno, se non que dai non escapan. Bueno, malo será, pero que temos máis pelis ou máis series, como a semana pasada que tivemos máis series, creo que agora máis pelis, non? Bueno, hoxe temos 3 películas, e podemos ter hasta 3 series, pero non vai dar tempo a todo, entón imos empezar polas películas e as series e tal, pois as deixamos pa semana que ven, se non chega o tempo. Vale, son boas películas ou son malas películas? Bueno, a ver, o panorama non é moi halagüeño, non? Hoxe imos empezar da peor á menos mala. Bueno, vamos a armarnos de valor. Comezamos pola peor. Bueno, pois a peor é sin duda. Bueno, eu sentíme atraído hacia ela porque unha película con Al Pacino como protagonista, pois xa ten un punto a favor, non? Bueno, debería. Debería, sí, que tampouco é que as súas películas, que cada unha que faga sexa unha obra mestra, nin moito menos, pero xa teñen polo menos ese punto inicial de atracción, non? Que non teñen, que se a mesma película, pois igual ben interpretada por calquer outro, pois non lle facemos o mismo caso. Pacino é un dos grandes, é dos últimos clásicos de Hollywood que sigue vivo, en activo. E, bueno, pois por eso digo, calquer produción na que este involucrado, en principio chama a atención. Claro, que é o único que chama a atención desta súa última película, que leva o título de Ritual, que debe haber, se non me equivoco, 247 películas co mesmo título. Non imos enumeralas todas aquí, pero... No. Pero podemos poñer a algún dos nosos ointes, lle daríamos unha contrapartida anímica, moral e económica, se é capaz de ver as 247 películas que se titulan The Ritual. Tengo un mes para facerlo. Bueno, chanzas aparte, chamándose de Ritual, de que pode ir esta película? A ver, pois sí, de exorcismos, outra máis. Bueno, pois todos os lugares comuns a este tipo de producións, un telefilme que se decía antes, non? O que pasa é que, pois, irá auspiciado pola plataforma de turno, ou, neste caso, máis ben pola pequena produtora que consigue unha distribución limitada en salas de cine e logo pois acaba nas plataformas de turno, non? Bueno, a verdade é que a película prácticamente non hai por onde collela. Pacino cos seus pelos estrafalarios das últimas 2 décadas anda por aí facendo exorcismos. Eu creo, ele debeu pasar moi ben rodando, Logo o resto do mundo vendo xa é outro tema. O que pasa é que Pacino, Fernando, a mí me dá que ahora xa está, eu non sei se está un poquinho fora de sitio, a mí me lembra un poquinho o último Pacino, os últimos, polo menos como actor de Clint Eastwood, dos últimos traballos, sobre todo Cry Macho, como moi desconectado, ou non? Non, a ver, eu creo que Clint Eastwood está bastante máis centrado, lle sairá millor unhas películas, lle sairá millor outras, pero bueno, cos seus 93, 94 anos que calza xa, aí sigue o pedo cañón, seguro que aínda non se entrega unha máis, estou convencido, ou menos. Pero Pacino, a ver, Pacino non é director, entón, pois, xa non é o mismo. Igual Eastwood ten carta blanca para levar a cabo os seus proxectos, sexa como director, sexa como actor. Coa súa produtora Malpaso. Non, Al Pacino é un actor. Contrátanse, el acepta se lle convence o proxecto. O que pasa é que non me explico que é o que lle convenceu nesta de Ritual, non? Que sí, que non me explico. Aparte bueno, pues, quizá porque nunca fixera de cura realizando exorcismos que son
moi similares ás películas clásicas de William Friedkin. Claro, que aí tampouco hai moito onde rascar, que se o demo de turno que posee a pobre rapaza postrada nunha cama, pois escupe verde, roxo, amarelo, bueno, é a única diferencia. Reflexións de Baratillo sobre a fe, a pérdida da fe, a redención, bueno, nada, unha chapuza de proporcións ritualescas. Vale. O sea, mellor non, é dicir, non perder o tempo, non? O que quera facer o que o vexa, pero en principio mellor non. Solo recomendable para completistas de Pacino ou completistas das películas de exorcismo. O resto poden abstenerse. Pero sabendo onde se meten, non? Evidentemente. Vale. Bueno, pues, de Ritual... Nada que ver, claro, porque, por exemplo, que tamén comentaremos próximamente, está actualmente en carteleira a cuarta e última entrega da saga de Expediente Warren, non? Estaba pensando nela, claro. E iso que tal? A ver, ainda non vin a última, está a punto de caramelo, se non cae esta semana, caerá a seguinte, pero aí me refiro que tamén aí, esa saga tamén hai exorcismos, non? Pero, amigo, isto é outro nivel, hai máis cousas, que son películas que bueno, polo menos son entretidas. Bueno, pues, polo menos. Que quede claro entón, de Ritual, primeira recomendación, case que non, vale. Non. Vale. E cal é a seguinte que menos mala ca esta? Bueno, pois agárralo como puedas. Teño que decir, eu te comentaba a ti en privado a semana pasada, empecé a vela e aos 15 minutos xa deixei de vela. Vale. Bueno, no, pero é a miña opinión personal, cuidado, Sí, eu aguantei hasta o final, é cortiña, son 85 minutos, contando 10 de títulos de crédito, o sea, que pasa nun visto e non visto, como quen di. E bueno, a ver, eu non son fan ni moito menos de isto que os americanos chaman spoof movies, non? Películas de parodia. Todos recordamos a Leslie Nielsen, aí omnipresente durante moitos anos, un actor secundario do Hollywood clásico, dos 50, dos 60, que acabou reconvertido en comediante moi ao seu pesar. Eu facía moi ben, as cousas como son. Gracias a Aterriza como puedas, non? Aí empezou a súa segunda etapa da súa carreira, convertida nun actor deste tipo de películas de parodias. E tamén foi o protagonista da saga de Agárralo como puedas. Xa non estaban aí ao frente, igual que en Aterriza como puedas, o trío Zaz, non? Era Zucker, Abrahams e Zucker, os irmáns Zucker e Jim Abrahams, que foron os artífices de Aterriza como puedas. Bueno, moitas máis películas. Logo David Zucker comenzou carreira en solitario. Bueno, é un culebrón que se nos enrollamos con él, entón sí que xa non comentamos máis películas. E Agárralo como puedas, 33 un tercio, que se chamaba unha das secuelas, que era o máis simpático da película, o título. Pois aí estaba Leslie Nielsen tamén interpretando a un policía de James Bond de patacón, non? Pois aquí, ahora neste remake, bueno, non remake exactamente, porque é outra historia, se lle pode chamar así, temos a Liam Neeson, que bueno, xa era o que lle faltaba o pobre, porque de actor serio, nominacións aos Oscars, Dramóns, de pronto convertiuse en héroe de acción e agora empeza igual unha terceira etapa como comediante tamén. E logo ten pinta de haber secuela? Sí, pinta ten. Logo se hai ou non xa veremos. Eso, pero Neeson está aproveitando un pouco como fixo Nielsen, é dicir, aproveitar o éxito que lle pagan, que lle ofrecen traballos. Neeson é un home xa, un actor de unha idade xa pois un poquinho bastante veterán. Oye, se te ven o éxito nesta época da vida, pois mellor que mellor, non? No, a ver, bueno, a Liam Neeson nunca lle faltou éxito, xa a lista de Schindler, que foi o seu salto definitivo, non? A primeira división. Vai facer, bueno, xa fai 30 anos,
desa película. O sea, que o que pasa é que reconduciu a súa carreira polas fauces do cine de acción máis cutrón moitas veces, pero nesa saga de venganza, que, ollo, que son moi entretidas, Eso sí. Pois un pouco, sin ser tan traxe, como Nicolas Cage, como o noso héroe, non? Nicolas Cage. Pero non están moi lonxe, nin estilística. A ver, evidentemente Neeson non é un actor tan histriónico, non é tan carismático. E o nivel das producións a mí me parece que están un poquillo por encima. Neeson se meteu tamén. serie e están a ter mellor tamén éxito en taquilla, Sí, sin dúbida. Pero bueno, por poñer unha comparación de reestructuración dunha carreira que comenzou sendo seria, non? E sigue sendo seria, a ver, non hai por que desprestixalo en absoluto. Bueno, pois aquí nesta agárralo como puedas, pois encontramos un Liam Neeson facendo comedia, bueno, dá el pego, non é Leslie Nielsen, pero encarna o fillo de Leslie Nielsen, a Frank Drebin Jr. Por certo, deche este conta que les N, Liam Neeson, LN, isto é algo, non? Sí, non sei si foi feito aposta, por eso escolleron a Liam Neeson, ou foi mero produto da casualidade. Non o sei, porque pero pode que igual o colleran, además a pronunciación é parecida. Leslie Nielsen, Liam Neeson, bueno... Non sei, eu penso todo, a mí me ven toda a cabeza porque non sei, nunca se sabe con esta xente de Hollywood, pero bueno, hai certos datos así curiosos, non? Exacto, pero bueno, o mellor desta película, aínda que bueno, debo decir que me reín e sonreín máis do que esperaba, Quizá hasta me gusta máis que o original. Imos deixar eso clariño. O original tampouco era moita cousa. Non era difícil, difícil. Unha película ademais de produción cara, bueno, con moitas chorradas, moitas estupideces, o humor escatolóxico de caca, culo, pedo, pis, que tanto lles gusta aos americanos. Vale, ok, ten todo eso, acción, ademais, secuencias de acción ben planificadas e ben rodadas, o sea, con presuposto detrás, aparte da tontería. Bueno, pero o gran descubrimento, ou se pode decir renacemento, da película é a súa protagonista femenina. Ollo, Pamela Anderson. Xa non é aquela neumática vigilante da playa, nin Barb Wire. Non. Estou tamén outra que está en cartera para estes días, o sea, estamos xa soltando teasers, non? Aparte de Expediente Warren, outra das películas que xa teño aí en fila de espera, pois é The Last Showgirl, protagonizada por Pamela Anderson, un drama no que interpreta a unha showgirl, a unha bailarina de espectáculo erótico que xa no caso da súa carreira, con 50 e pico anos, e como a esa edade pois despiden do traballo e ten que reinventarse un pouco, establecendo un paralelismo coa carreira da propia Pamela Anderson, non? Pero debo decir que tanto física como talentamente, como a nivel interpretativo, mellorou moito. De físico, ela, se vedes fotos por aí, soe sair agora sin maquillaxe, apenas, mostrándose ao natural, cousa que me parece maravilloso. É como cando máis guapas están as mulleres, non? O natural, ela non pasou polo quirófano, non haberse cauchutada como outras moitas da súa idade, verdad, señorita Nicole Kidman? Bueno, por decir unha... Sí, por decir unha da súa quinta. Que ademais está presente tamén últimamente, nos últimos anos, en diferentes producións, tanto en cine como en televisión, non? Bueno, pois Pamela Anderson aquí, ademais, bueno, mira, onde coñeceu e estableceu unha relación sentimental que creo que dura ata hoxe, polo menos, con o propio Liam Neeson. Xa digo, moitas ganas de ver Showgirl, The Last Showgirl, que ademais é que está soando como posible candidata para unha nominación ao Oscar. O sea, alguén pensará, pero a ver, nos hemos vuelto locos. Pamela Anderson nominada a un Oscar como mellor actriz.
pois todo é posible. Por que non? Mira Jim Carrey, lembras Jim Carrey, non? Exacto, por exemplo. Así que o Gallá consiga, e aquí, pues bueno, dándolle a réplica a Liam Neeson, pois está fantástica tamén, polo menos solo por verla a ela, xa paga a pena ver a película. Digo mismo para o público que lle guste Liam Neeson. Ides ver un Liam Neeson diferente. A película logo é o que é un entretenimento rápido, palomiteiro, que se pode ver, que dura pouquiño e que non molesta. Así que, bueno, pois colla, toma, agárrala como pois. Bueno, pois outra recomendación, dicíamos da peor a menos mala, e cal desas é a menos mala de todas? Bueno, ahora imos ir con unha película difícil, unha película complicada, unha película que é probable que a maioría de nosos ointes non escoitaran falar dela. Presentouse fai nadiña no Festival de Cine Español de Málaga. Sí, unha película española, pero non unha película española ao uso, me explico. É unha película que se chama La Zona Vacía, rodada en blanco e negro, bueno, presuposto moi axustado, dirixida por Curro, como se chama o director? Curro con K. O direi, bueno, protagonizada polo seu amigo, ademais, o compañeiro. É a segunda película deste Curro González, home. O protagonista Francisco Conde, tamén coproductor. Bueno, son dous homes, dous cinéfilos que xa fai casi 10 anos fixeran outra película xuntos, el en calidade de director, un Curro en calidade de director e Francisco como actor, protagonista e productor, que se chamaba La Madriguera, que ainda non vin, pero tamén está na fila de espera, porque despois de ver esta La Zona Vacía, unha película que cheguei a ela por recomendación da protagonista femenina, Alba Loureiro, que, bueno, é amiga e colega miña, non? Bueno, eu non coñecía nada da película, por recomendación dela, que te digo que é a protagonista femenina. Bueno, me encontrei unha película que a ver, é difícil. Ademais trata un tema moi tabú no cine en xeral, na sociedade, no mundo, como é a pederastia. A través da historia dun home normal, absolutamente normal, tedioso, un home aburrido, de vida cotidiana, como calquera, como ti, como eu, bueno, eu non, que teño unha vida un pouco loca, pero e ti tampouco, sobre todo os luz. E ti tampouco, que traballas na radio. Sobre todo os luz, no? Que estamos xa con coca xenda xa reventando. Imos deixalo aí, un home normal como calquera, non? Echanse esa parte. Bueno, casado, Alba Loureiro interpreta a súa muller, bueno, con piques de ter un fillo, pues son xente de 30 e pico anos, piques de as típicas discusións de parella, que se é bon momento para ter un fillo, tal, patatín, patatán. El, profesor na universidade e investigador de astrofísica, por eso o título de La Zona Vacía, non? É o título donde a zona vacía se lle chama, o explican na película. Non é como el cuarto protocolo, que se chamaba el cuarto protocolo e ao longo da película non explican o que é o cuarto protocolo. Bueno, aquí sí explican o que é a zona vacía, que é o sitio, ese lugar, bueno, que aí xa é o que pense cada un, imaginario ou non, no mundo da astrofísica se chama a donde esa zona na que a un lado na que conflúen o orden e o caos. Ti tes que decantarte para un lado ou para outro. Así, dito en plata, é un pouquinho máis profundo, pero tampouco queiro soltar spoiler. Bueno, sí, para non liarnos tampouco, sí. Exacto, pero que ten un sentido o título. Bueno, total, ao final merece a pena? Sí,
xa digo, non é unha película para todos os públicos, como si pode ser agárralo como puedas. Estamos falando dun tipo de cine moi diferente. Esta zona vacía pode gustar, eu creo, pois mira, por exemplo, os fans de directores como Michael Haneke, non? Por exemplo, un cine que os que gustan do cine europeo, no sentido máis estricto da palabra, non? Un cine máis de miradas que de diálogos, un cine de ritmo pausado pero intenso. Bueno, logo o tema tabú está tratado con moita sensibilidade, ademais. Bueno, que claro, un home normal que de pronto debido á filla de unha rapaza de 10 anos duns novos veciños, recorda cando ele era neno, que é moi parecida a esa nena que chega ao vecindario ao seu primeiro amor de rapaz. E eso desperta nel, pois, bueno, pois unha atracción que nin el mesmo sabía que sentía ata ese momento, non? E a partir de aí a cousa, a cabeza sabemos que é moi traicionera e afectará pois a todo o seu mundo esa incipiente, ese descubrimiento de atracción polas rapazas noviñas, non? Pois ese é o tema que trata esta zona vacía. Pero bueno, con unha película xa, aparte de rodada en blanco e negro, bueno, con algún matiz en roxo, en vermello, un pouco, eu creo que un pouco un homenaxe a Rumble Fish de Coppola, non? Que tamén ten outro homenaxe nada disimulado a Psicosis de Hitchcock. Cantos homenaxes hai a Psicosis de Hitchcock ao longo da historia do cine. Bueno, en agárralo como podes, tamén hai outro, o sea que... Imagino que haberá, seguro. Sí, hai un montón deles. Bueno, pues decía, fans de Michael Haneke, de Ingmar Bergman, bueno, ese tipo de cine diferente, de cine para cinéfilos, non? De cine culto, adulto, como se lle queira chamar. Pois La Zona Vacía, aínda que sexa unha película difícil de ver, eu a recomendo porque, bueno, é diferente, totalmente alonxada do mainstream, unha película de festivais, das que, pero cando te impacta, cando te chega, me recorda un pouquiño, aínda que sea de outro xénero, que xa comentamos aquí tamén neste programa, o ano pasado, La Mesita del Comedor, recordas? Sí. E tamén se falou dela durante unhas semanas, se aquela xogaba co suspense terror, esta xoga co drama interior, non? Do personaxe. Pero son dúas películas pequenas, españolas, as dúas tamén, que demostran que máis alá dos grandes nomes que todos coñecemos, pois existe talento. Bastante máis porque poden ter os... É que non sei xa nin como chamalos. As vacas sagradas que non fan máis que recibir subvencións, como Amenábar e Almodóvar. É que o sinto, pero é que eses señores xa fai moitos anos que non aportan nada, e, sin embargo, directores, pois, como neste caso Curro González, ou a La Mesita del Comedor, ou Oliver Laxe, sin ir máis lonxe, tamén, con Silat, con Locar, pois non están tendo, non teñen ese estatus de cineastas tan recoñecidos que en realidade aportan e teñen moito máis talento que estas dúas vacas sagradas que acabo de mencionar. Pero hai máis, hai máis. Podo seguir con Colomo, Trueba e compañía. Bueno, e en canto a recomendacións, queda algunha cousiña así que despois destas boas recomendacións, creo, unhas para descartalas e outras para probar con elas, evidentemente. Sí, xa digo que algunha serie de televisión tamén deglutimos. Bueno, pois unha así rapidiño para rematar. Unha rapidiña, venga, pois unha rapidiña. Pois unha serie de televisión curiosa tamén, finlandesa ela. Ahora pensa, tanto ti como os nosos ointes, cantas series finlandesas vichedes na vosa vida?
Cero, xa cho digo. Bueno, eu creo que a segunda ou así tampouco vi moitas. Bueno, unha serie que evidentemente cheguei hasta ela polo título cheguei en español, que por unha vez o traductor, non ten nada que ver co original, pero o traductor luciuse, porque se chama La puta ama. Oh, sí, pois sí que se lució, a verdade, sí, negativamente, pero bueno, como sempre. Entón, claro, te chama a atención, non? E, bueno, lendo o argumento da serie, son 6 episodios, nada máis, entre 40 e 50 minutos, pois, bueno, nos conta a historia dunha MILF, dunha muller a punto de cumplir 50 anos que, bueno, considerada a reina das inmobiliarias, non? Se dedica a vender pisos, e, bueno, pois, na cidade de Helsinki, pois, é a máis respetada, é a number one, non? Pero, da noite a mañán, a súa vida dá un vuelco, porque a deixa o marido, e non só eso, lle vacía as contas bancarias e a deixa na rúa. Pero, literalmente, o perde todo da noite a mañán. Bueno, a serie fluctúa entre a comedia e o melodrama lixeiro, pero é super entretida, feita máis, para entendernos así, feita máis a maneira española, por exemplo, que a maneira americana. O cual non lle quita mérito ni valor ningún, por suposto. Máis preto de aquí non hai quen viva, non? Mais ou menos. No, tampouco. Pero máis preto de calquer serie española bueno, feita con ganas, pois non sei, por decir unha, Animal, por decir unha das últimas, non? A ver, a serie é irónica, ten algún momento de mala baba, pero sobre todo se nota que hai un gran cariño polo personaxe principal. Son incapaz de decir o nome da actriz, pero faino excelentemente, a verdade. E bueno, pois é unha serie corta, xa digo, que se ve de maneira moi agradable, se pasa un bo rato, botas un sorriso, te identificas con ela enseguida, como, o sea, ese é o leitmotiv, a premisa inicial, pero logo, ao longo dos capítulos, iremos vendo como ela ten que recuperar, trata de recuperar, pois a súa vida anterior, non? Volver a empezar de cero. Terá escrúpulos para facelo, non lle importará deixar cadáveres no camiño. Bueno, pois hai que ver a serie, parece un comercial que está vendendo. Me vou atrever eu, Laura Malmivara. Pois, gran actriz. Desde logo ten nome artístico potente. Sí, non podía poñerse Laura Smith, non sei. Bueno, ali seguro que saben pronunciar en Finlandia. Sí, de feito eu investiguei un poquinho sobre quen era esa actriz, porque me pareceu, dixen, esta muller ten experiencia, non acaba de chegar. Efectivamente, pois é unha cómica tamén e monologuista moi recoñecida e coñecida en Finlandia, o sea que non é unha newcomer, que din os ingleses, unha recén chegada. Decías, bueno, pues, oíste, perdona, Fernando, que decías antes a traducción, La puta ama, ¿no? Cuidado, porque o título original, Queen of Fucking Everything, deben de ser algo así, que me perdonen os ointes, a la puta reina de todo, la reina de puto todo, algo así. É dicir, a traducción é bastante precisa, Ese é o título que lle puxeron, o título en inglés para a distribución internacional. Bueno, claro, pero en finlandés vete ti a saber. Non é o título finlandés, que creo que non é exactamente así. Bueno, porque os encargados dos títulos en España non teñen traductor do finlandés. Van directamente ao título en inglés, entón van de aí, pero bueno, si se asusta o inglés, a traducción bastante boa. Mira, por unha vez o traductor español acertou. Al rei lo que es del rei. Al César lo que es del César. Tamén é verdade. Bueno, pues con esta serie finlandesa tamén pues pechamos a serie de recomendacións de hoxe en estas crónicas cínicas seriéfilas tamén, que lles facemos todos os martes aquí en Radio Culleredo con Fernando Sampedro. Con quen? Sí. Con quen, sino. Fernando, gracias. Nada, un placer, como sempre. A semana que ven máis.
Si Dios quiere y el gobierno lo permite. Un saúdo. Unha aperta.